Esta nostalgia de nome e apelidos foise delineando en cada unha das paredes desta casa. Camiñas cara a porta e non dis nada. Eu conteño a respiración e doeme a pel de tanto querer prolongarte. Pesa este amor viaxeiro que nos rexistra cada dous días a equipaxe. Pesan os cadrís que esvaro do teu corpo, os fillos que non temos preguntan por ti. Teño que nomear cada unha das túas vértebras, cada un dos teus poros enraizados no mundo para saber das túas viaxes cara ao acento choutador. De como pronuncias Uma, Xeonllo, Fazula. E colgado de ti un letreiro xigante escrito en inglés que non entendo. Eu veña a decir que non importa, que por unha vez máis abriremos a xanela e tentarei sorrir mentres dis Fazula. Eu sigo coas miñas meixelas vermellas. Como explicarche que me doe a historia deste país, explicarche como vai iso de non querer axeonllarme, de non avergoñarse por decir aínda libres. E procuro apresurarme a borrar esas manchas negras de humidade para que non semelle que algo vai mal. Eu sigo, co meu acento cantareiro, mentres ti entras pola porta e contas os desastres do mundo e como é de grande a selva amazónica. Eu tento finxir que algo do que dis importa, pero doeme a pel de tanto querer prolongarte.